traballo lle vai dar? Bueno, benvidos unha vez máis á Canle. Estamos aquí os de sempre, pois non hai máis. E nada, hoxe imos falar deste bicho, un Opel Rekord. Opel Rekord é, precisamente. Sí, bueno, é dous. É dous, sí. Segunda generación do Rekord é. Sí, un coche do ano 83, unha berlina de señor da época. Sí. Super berlina, super equipada. Feito este ten eleva lunas eléctricos e, bueno, de electricidade creo que xa non ten nada máis. No, eléctrico ten as bombillas de diante na máis. Sí, dúas cousas. Bueno, tamén ten a apertura do portón de atrás, tamén é eléctrica, eso é verdad. Sí. Despois, é un coche que normalmente aquí en Galicia e sobre todo en España víase moito no sector do taxi. Eran os taxis da época, digamos, non? Eran coches duros, coches fiables, e aparte de fiables, caros. Sí, era un coche caro. Este coche en concreto temos por aí a factura de compra. No, por aquí non, témola aquí, de feito. De feito, poñerémola agora escaneada para que vexades ben, pero aquí está. $300.000 pesetas. Sí. Que, bueno, no ano 83 era unha pasta. Exactamente 2.331.909 pesetas. Sí, hasta pan aí o que adiantou o paisano e todo. Sí. As letras que lle quedaban e todo. Sí. Está completo. E, bueno, é o noso proxecto un pouco para facer unha restauración. Sí. Bueno, como se ve, Tuvo un pequeno percance. falto de cariño. Sí. Pero bueno, é un coche bastante bonito para a época. Neste coche había un motor diésel e diésel creo que había dous, e gasolina había 3, non me equivoco. Xa vos poñeremos despois detallado, cando fagamos o corte, poñemos detallado todas as características do coche e de todos os motores que había. E unha curiosidade, que eu non sabía, como dixo Isma, é que os diésel diferenciábase porque tiña o capó abultado. De feito, xa vos enseñaremos despois no vídeo como o capó ten parece un V8, joder, sí. Parece máis que el cara. Sí, de feito, quedalle moi ben a este coche, este detalle do capó, a min é do que máis me gusta do coche. Sí. É unha pena que só lle puxeran aos diésel, pero bueno, é o que hai. Nos, como tal e gasolina non... Sí. E bueno, para que vos hagades unha idea, sobre todo, poñéndonos en concepto, este coche valía o mismo na súa época que un Serie 3 ou que un Mercedes, o homólogo en Mercedes, que non sei cal sería nese momento. Era o 190, pero bueno, era máis barato que o 190, sobre todo esta versión, que esta versión é un diésel atmosférico, é dicir que era un, por dicirlo así, baixo de gama. Sí. Pero bueno, ainda así, sería como a actual Insignia ou... Sí, sería como, un Insignia. Un Insignia, un Vectra anterior. Sí. Un coche de unha berlina. Para ir cómodo aos sitios. Imos vos poñer agora os datos técnicos de todas as versións, vale? Bueno, pois empezamos coa parte de chapa. E, bueno, aquí vese como se dicía antes, has enfocado aquí. Sí. O morrazo este que ten aquí, o bultazo este para alojar aí o Super 2.2 diésel de 68 cabalos. 68, quedanlle 50. Pois bueno, na parte de chapa seguramente o que fagamos, a ver, é un proxecto low cost, tampouco non se vai a facer todo tipi-top. Pero bueno, as partes estas hai que sanearlas, os faros están un pouco postos daquela maneira. No, os focos fuxémolos para que dixera un poquinho bonito. Claro. Pero bueno, aquí hai que traballar porque o anterior dono era un proxecto así un pouco a medio acabar. Estaba terminado, pero deronlle un golpe. Sí. De feito, vese por aquí como está o capó un poquinho doblado, bueno, vese que non está nas mellores condicións. Llegou un golpe por aquí e decidiron abandonar o proxecto. Entonces nos aproveitamos, fomos asada por el, comprámoslo por un precio bastante asequible. Sí. Sobre todo para evitar que fora para o desguace. Porque era a única intención, porque realmente... Sí, realmente saliu moi barato para facer un proxecto evidentemente low cost. Sí, evidentemente. Entonces, tema de chapa, algo habrá que sanear por aquí, igualar o color desta aleta, que é unha aleta distinta, non é a original do coche. A aleta pode ver aquí que non está nas mellores condicións. Que máis? Bueno, darlle un pulido quizás a todo. Sí.
Polido sí que lle vai facer... Temos aquí partes que lle deron con spray. Sí. Un spray este gris dos chinos. Podese ver por aí. Eso seguramente cando pulamos desaparece todo, se desintegre, pero Sí. eran cousas que teníamos que ir solucionando pouco a pouco. Pouco máis, recuperar os plásticos e poñelo decente por fora. Correcto. Temos unhas llantas 15 para meterlle, bastante chulas. Veremoslas despois, cando abramos o maletero. En parte de chapa, xa non lle tocaría nada máis. Abre o capó. Abrirei, que irá todo. Pode ser que caia. Son cousas do directo. Dame medo. Tiro! Quita ya calandro, quita. É que puxémola un poquinho para aparentar porque fixeron Opel, pero... Sí, Estás desmontando todo garindo. para que se vea aí encima. Aí estamos. Aí vamos. Dios, como peso. Bueno, o motor ten algún cableño por aí solto porque, bueno, estamos aí que temos un problema eléctrico. Sí, esa sería a siguiente parte. A siguiente parte sería sanear o cableado eléctrico todo. Ten aquí unha instalación feita... Bueno. Non sei se dicir na casa. Eu creo que non é nin feita na casa. Bueno, Saberías xa- onde é feita. Efectivamente. Coller pezas por aí, isto non é do coche. No, de feito Aquí está traía un o relé relé. arriba. Hai un Aí. relé aí un pouco extraño. Intentámoslo encender, pero facía un corto. E temos que mirar a ver, temos que desmontar o cableado para saber onde é. Claro, unha vez que saneemos todo o cableado, pois o seguinte paso será encendelo. Efectivamente. Eh, Como podedes ver, todo é mecánica pura e dura. Bomba de gasoil rotativa, iba a decir, Sí. nin rotativa. Electrónica realmente ten pouco, ten Electrónica ten, nada. ten aquí unha ficha para a bomba, Sí, para darlle gasoil ou non, Pa solenoide e da unha bomba. para aquí, para sensor de temperatura. pasor de temperatura. Despois o resto é todo completamente mecánico. Sí. Non leva absolutamente nada electrónico. E bueno, eu o dos picapedra creo que levaba máis electrónica. Sí, unha pouca máis seguro. Bueno, ten aquí un montón de cableado porque este coche Sí. levaba dúas baterías. Levaba unha batería aquí e outra batería ali, porque ten, claro, isto para arrancalo ao final é un 2300 e, bueno, as baterías de época non eran precisamente moi potentes. Claro, entonces facíalle falta dúas conectadas aí, Sí, non sei se iban en serio ou en paralelo. Coño que ian non o, van en paralelo. digo, Sí, claro, que iba a 12 volts. claro. Un cebador, que non falte. Sí, cebador da bomba de... A mí isto recorda os camións. A mí este cebador recorda os camións. O filtro de gasoil debaixo, evidentemente. Sí, é pouco máis. O sí. resto é todo mecánica pura, un motor diésel. Bueno, pasamos o interior, a ver. Bueno, o interior está feito un desastre porque xa Sí. estivemos aí cedillando. Si, o interior a verdad que non está nos seus mellores momentos. Bueno, e de feito, o cuadro está posto un poquinho de adorno. Sí, O salpicadero, non o toques moito que vai caer todo. dos montes. E bueno, xa vedes aquí que temos, xa vos lo puxemos no Instagram, unha ensalada de cables aderezada con merda. E bueno, hai que ir peleando un pouquiño. Sí, un saltabaces de polígono. Sí, bueno, saltavoces a quen os puxo quedou a cabeza descansadiña. E bueno, por dentro, pois non ten, era unha berlina da época. Sí. É curioso que ten a luna dianteira, non sei se salirá no vídeo, pero a luna dianteira era climatizada, é dicir, non era climatizada, era térmica, é como a luneta de atrás. É dicir, desempañábase la sola, e despois, como non, os elevalunas, aí ustedes. Curioso. E bueno, Na parte de atrás, na parte de atrás, pois, pouco. moito espacio. Sí, sí, evidentemente. Parte de atrás, como vedes, a ergonomía non era algo que destacaba, pero Sí, os asientos son cómodos. os asientos son moi cómodos, sí. Son como os sofás, super blandiños. Saca o reposabrazos, porque eso sí que é un detallazo. Ah, hostia, é certo. O pasabrazos este de aquí. Bueno, dá aquí os triángulos. Toma ya. Ui, podedes ver, xa pa época tiña o seu reposabrazos na plaza do medio, para que as dúas persoas atrás foran cómodas. A verdade que é un detallazo,
Aquí está o pedazo maletero, que, bueno, evidentemente tamén sirve de almacén mentre non pagamos bueno, todas as cousas. Están as llantas aí metidas. Claro. A ver que vos parecen. É un 4 portos, como se ve. Sí. Estas son as llantas que vai levar o proxecto. Está un pouco ponchas de mierda, pero bueno. Sí, hai que dar un pouco Están as de- outras. Hai que dar un pouquiño cariño. Bueno, e hasta aquí o vídeo de presentación do récord. Espero que vos guste. A verdade que o proxecto é low cost, o sea, low cost de todo. Ou como se di en galego, non Sí. temos un peso para meter nel. Efectivamente. Isto ten que levar moita mano de obra, Sí. pero pouco material, pouca masa. Moita area, pouco cemento. Tal cual. Así que nada, o único que nos queda por dicir do proxecto é que nos falta, bueno, o único que se vai facer é meterlle uns muelles, bueno, porque a altura de roda, a verdade que é unha animalada, pero meterlle Sí. uns muelles, as llantas que xa vos enseñamos, o resto pouca cousa máis. Sí. Que este moi ben conservado de motor, que é o que nos importa, e despois polo resto, bueno, a chapa intentala cuidar o máximo posible, facerlle un proxecto detallado, que seguramente faremos vídeo e o faga aquí Isma, que é o detailer deste deste grupo. Sí, sobre todo de interior, do exterior Sí, non sobre se todo pode de facer interior. moita cousa sin pintar, pero Sí, sin ir á do interior chapa. E despois polo resto pouca cousa máis. Espero que vos gustara o vídeo. Xa sabedes que intentamos ser breves. E bueno, iremos poñendo avances. sí, sobre todo en Instagram, que é onde tal. Sí, bueno, faremos un vídeo dedicado a cada parte. Sí. Saneamiento eléctrico, encendido, que esa vai ser Sí, outra. encendido, sí, que esa vai ser a unha guerra. asignatura pendiente, a ver se vai xa po desguazo ou non. Efectivamente, se non encende, xa vos lo digo, acaba o proxecto. Bueno, un vídeo dedicado a cada sección Efectivamente. pouco a pouco. Pouco a pouco, que tempo, a verdade, que non andamos moi sobrado del, verdad? Damos justo, sí. Bueno, un saúdo a todos, que vos vaya ben, espero que estedes todos ben na casa. Chao, chao.